blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra, a través dun novo aviso fitosanitario do persoal técnico da Estación Fitopatolóxica do Areiro, informa de que as vides están a experimentar un desenvolvemento progresivo dos gromos, cun crecemento máis notable nos últimos días debido á combinación de humidade acumulada tras o outono-inverno e a presenza de sol continuado. En relación co mildio, emalia existir xa brotes susceptibles ás condicións meteorolóxicas recentes marcadas por ventos frescos e secos do nordés non foron favorables pro desenvolvemento do patóxeno. Se ben nas visitas ás parcelas de seguimento non se detectaron síntomas da enfermidade, dende o 20 de febreiro estánse a recoller esporanxos de forma case diaria no captador instalado na viña de Areiro, aínda que en cantidades moi reducidas. O modelo de previsión indica que o risco de infección é baixo polo momento, pero apunta a posible aparición próxima de síntomas nalgunhas zonas como o Rosal. Ante esta situación e tendo en conta que xa se deron condicións para infeccións primarias, o persoal técnico recomenda manter unha especial vixilancia. Nas viñas con follas de tamaño suficiente situadas en zonas con pouca ventilación podería ser conveniente aplicar tratamentos preventivos empregando fungicidas sistémicos. A Deputación lembra a importancia de realizar os tratamentos respectando estritamente as boas prácticas fitosanitarias, como axustar o volume de aplicación, o estado da vexetación, evitar tratamentos con vento e extremar as precaucións en zonas próximas a vivendas, espazos públicos ou cursos da auga.
Greenpeace pon a disposición da cidadanía un mapa interactivo para coñecer o nivel de contaminación por nitratos na auga por municipio. A ferramenta estrease co gallo do Día Mundial da Saúde e recolle a última información consolidada e publicada polo Sistema de Información Nacional de Augas de Consumo do Ministerio de Sanidade do ano 2024. Estes datos deixan constancia de que a calidade da auga da Villa na comarca do Salnés é moi boa, con dúas excepcións. Só Cambados e Vilagarcía superan o nivel máximo de nitratos en auga recomendado pola ciencia. Pola contra, non superan este limiar de 6 miligramos por litro nin Vilanova, nin Meis, nin Ribadumia. Cabe destacar que a nivel estatal só quedan por debaixo deste dato o 49% dos municipios. No caso Cambadés, a medición sitúa a concentración de nitratos en 6 miligramos por litro, xusto no límite. A situación de Vilagarcía é peor, acadando os 19 miligramos. Así as cousas, o límite legal está situado nos 50 miligramos por litro, dato moi alonxado dos arroxados por estes concellos. Pero dende a organización ecoloxista sinalan a importancia de manterse por debaixo deste límite, que din xa non serve para protexernos ante as enfermidades que pode xerar a exposición aos nitratos, como é o caso do cancro de colon, o cancro con maior incidencia en España. Dende Greenpeace sinalan como causas destes niveis de concentración o uso masivo de fertilizantes sintéticos na agricultura intensiva e as dexeccións dos animais da gandaría intensiva e as macrogranxas. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A Xunta de Galicia aprobou a activación dun plan de 157 millóns de euros para atender os sectores con máis dificultades e as familias vulnerables fronte ás consecuencias da guerra en Oriente Medio. Trátase dun plan con 20 liñas de actuación que contempla políticas de choque enerxético, apoio financeiro ás empresas, protección social e impulso á transición enerxética, así como actuacións encamiñadas á resiliencia logística e propostas de reforma normativa e fiscal. O desglose sería, ahora explicar ao conselleiro, 62 millóns en préstamos do IGAPE para garantir que as empresas teñan liquidez e poidan continuar coa súa actividade, as máis afectadas polo conflito, as que máis interactúan con esa zona, 45 millóns dirixidas a axudas específicas para o sector primario, pesqueiro e agrario, e algo máis de 23 millóns de euros para reforzar medidas sociais para as persoas máis vulnerables e, polo tanto, que poden ter máis dificultades nesta situación. A isto, recordo que engadir os máis de 120 millóns de euros que as arcas autonómicas deixarán de ingresar co plan anunciado polo Goberno Central hai algo máis dunha semana. Dou a palabra ao conselleiro para que explique máis polo miúdo. Os obxectivos do plan céntranse nos sectores produtivos para reducir o impacto do incremento de custos enerxéticos e logísticos, soster a actividade económica e o emprego, reforzar a resiliencia das cadeas de subministración, acelerar os investimentos en transición enerxética e eficiencia e facilitar a adaptación das empresas galegas a un escenario internacional máis complexo. As medidas esténdense tamén ao conxunto da sociedade para protexer os fogares fronte á inflación enerxética. Neste momento, a crise enerxética global derivada do conflito en Oriente Medio está a xerar un impacto significativo en toda Europa e en Galicia en particular, tanto no tecido productivo como nos fogares, en especial a través do encarecemento dos custes enerxéticos e das disrupcións das cadeas de fornecemento. E o plan que aprobamos hoxe combina actuacións no eido autonómico con propostas tamén dirixidas á Administración Central e á Unión Europea, co obxectivo de maximizar a capacidade de resposta institucional ante unha crise de naturaleza global, pero que está a causar efectos especiais tamén na nosa comunidade autónoma. Tamén permite unha resposta inmediata e coordinada nos ámbitos máis afectados, garantindo a sustentabilidade da economía
e do tecido social do país. O plan incorpora un marco de gobernanza, seguimento e avaliación que permite priorizar as actuacións, medir o seu impacto e garantir unha execución coordinada e eficaz entre administracións. Hai que ter en conta que a estrutura económica de Galicia e a súa situación xeográfica fan que teñamos unha exposición diferencial a este conflito. Contamos con empresas de sectores intensivos de enerxía que teñen unha elevada dependencia enerxética. Por outra banda, o sector logístico vese afectado pola situación periférica da comunidade e tamén a dispersión da nosa poboación fai que os sobrecustos logísticos derivados do bloqueo e desvío das rutas marítimas impacten de forma especial. O elevado número de empresas do sector primario tamén é un factor diferencial, tanto agrícolas como gandeiras e pesqueiras. E tamén, por último, salientar o predominio das PEMEs con escasa capacidade financeira para absorber choques de custos desta intensidade. Deste xeito, entre as actuacións máis urxentes que se van levar a cabo figuran, segundo explicou o presidente, os 62 millóns de euros dos préstamos que o Instituto Galego de Promoción Económica, IGAPE, destina a empresas afectadas polo incremento dos custes enerxéticos e polas disrupcións nas cadeas de subministración. Isto inclúe flexibilización das condicións financeiras, con mellores tipos de xuro, prazos e carencias, simplificación dos requisitos administrativos e priorización dos expedientes vinculados a impactos acreditados pola crise. Deseñamos, ademais, un procedimento de tramitación acelerada que permitirá resolver os expedientes de financiamento empresarial nun prazo máximo de 10 días dende a súa solicitude. Así damos resposta inmediata ás necesidades de liquidez derivadas das disrupcións das cadeas de subministración, incrementos abruptos de custos ou cancelacións comerciais. Os sectores produtivos reforzaranse con máis de 44,9 millóns de euros. O agrario recibirá 19,4 millóns para a modernización das explotacións mediante a incorporación de tecnoloxías de agricultura de precisión, así como de maquinaria e produtivos orientados á mellora da eficiencia e para a reducción da dependencia de insumos externos. Dentro destas axudas destaca a chega de 10,8 millóns para a estrategia de promoción agroalimentaria, especialmente para impulsar iniciativas orientadas ao fortalecemento das cadeas curtas de comercialización, a valorización do produto local, a trazabilidade e a diferenciación nos mercados. Preto de 20 millóns de euros para axudar ao sector agrícola gandeiro, modernizando as explotacións mediante a incorporación de tecnoloxías de agricultura de precisión, maquinaria eficiente e sistemas de xestión digital que abaraten a estrutura de custes destas empresas. Ou fortalecendo as cadeas de comercialización, a valorización do produto local, a trazabilidade e a diferenciación en mercados. Finalmente, quero salientar que esta é unha primeira rolda de medidas dinámica e adaptada á evolución do contexto internacional, e das que realizaremos un seguimento continuado con informes trimestrais e unha avaliación a través de indicadores de execución. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A adega Paco Ilola en Meaño é un dos establecementos adheridos ao programa Carné máis 65 da Xunta de Galicia. Trátase dunha iniciativa dirixida ás persoas maiores desta idade. Na actualidade son máis de 900 os locais de todo o territorio que forman parte desta proposta que ten entre os seus obxectivos favorecer o envellecemento activo e saudable. Nestes establecementos poderán contar con vantaxes como descontos, ofertas ou promocións en diferentes produtos e servizos relacionados coa saúde, o benestar, o ocio e a restauración. O carné máis 65 é gratuito para os usuarios, sen necesidade de facer ningún trámite nin activación. Únicamente debe presentarse nos establecementos. O director xeral de Maiores e Atención Sociosanitaria da Xunta de Galicia, Antón Acevedo, visitou Paco Ilola.
De forma totalmente gratuita y de forma automática a las personas que cumplen 65 años en Galicia les enviamos un carné que no tienen que activar, que no necesita activación y que tiene pues más de 1000 establecimientos adheridos en este momento, a través de los cuales pues presentando el carné tienen una serie de ventajas, descuentos pues en viajes, ópticas, audífonos, establecimientos de hostelería, gastronomía, etcétera. Entonces, animar a todos los mayores de 65 años pues a que lo utilicen y agradecer pues a los establecimientos en este caso pues que se han adherido pues su apoyo a esta iniciativa de la Xunta de Galicia, que es una de las medidas más pues que estamos utilizando pues para agradecer a los mayores todo el trabajo que han realizado y poder seguir pues avanzando en un nuevo modelo de cuidados que estamos implantando en Galicia. Agradecer a Antón Acevedo, director xeral de Maiores, a súa presencia aquí en Meaña, a súa visita. Agradecer tamén a Paco Loras que nos permita facer a presentación de o carné máis 65. E felicitar a cada un dos maiores, os nosos maiores, que é un rango de población bastante elevado, todas as promocións e todas as utilidades que poden ter con este carné máis 65. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.